Os que tamén están preocupados coa suba, pero da taxa que pagan pola recollida de lixo, son os veciños do Morrazo, despois de que os concellos de Cangas, Moaña e Bueu aprobaran incrementos de ata un 500%. As subas son de vertixe. Hai restaurantes que van pasar de pagar 300 euros a máis de 2.000 en cada recibo. A suba na taxa do lixo preocupa entre os negocios do Morrazo. O pequeno comercio, como é o meu caso, pasas de uns 87 a 200. Hai establecementos que pagan cotas fixas e outras variables. Estábamos pagando 300 euros, agora por 30 plazas pagase 1.800 euros. É unha subida de case o 500%. As distintas asociacións e profesionais botan en falta máis negociación e xa estudan presentar alegacións e mesmo tomar medidas xurídicas. Un restaurantes que me 400 euros, pois podelle subir de 400 a 500, podelle subir a 1.000 e pico ou incluso 2.000. A nova ordenanza que regula as taxas na Mancomunidade do Morrazo aprobouse nun pleno con centos de veciños e profesionais protestando. A tensión incrementouse e os rexedores de Bueu, Cangas e Moaña saíron escoltados pola Garda Civil. A alcaldesa de Moaña nas súas redes rexeitaba a violencia. Pois 10,50 euros ao mes de máximo, porque che recollan o lixo todos os días na porta da tua casa, ou se eres un pequeno comercio que podes ter bonificacións, pero como máximo vas a pagar 200 euros, que iso supón uns 17 euros ao mes, que se arme todo o que se está armando aquí, desde logo non ten ningún sentido. Os alcaldes explicaron que non hai volta atrás, xa que para garantir o servizo de recollida do lixo é preciso cambiar as taxas.